Imos a coñecer un poquinho, que, bueno, coñecer, eu penso que máis amplituda que coñecemos del, pois pouco máis podo decir, de Roberto Vilar, non? Roberto, xa sabemos que naceu na Mariña, en concreto no Concello de Xove, comezou a súa carreira televisiva nos programas Supermartes e Con Perdón. Eu concursei no Supermartes, non me acordo cando estaba atilano e fora eu cantando a canción. Me acordo de ti. Sí, eu de ti tamén, un canto a Galicia cantara. E pasará para a final, verdade? Bueno, pois para a Televisión de Galicia, non? Crea con Víctor Fábregas o dúo cómico Os Tonechos, e durante varias tempadas ocupan no mítico programa Luar da Televisión de Galicia unha sección cuxo éxito desembocará na creación dun formato propio, o show dos Tonechos. No ano 2009 crea o programa Land Rover, que dirixe e presenta para a Televisión de Galicia, polo que lle concede durante 2 anos consecutivos o premio Mestre Mateo ao mellor comunicador, otorgado pola Academia Galega de Audiovisual. Eu ainda estou esperando polo meu galardón. Continúa ampliando a súa trayectoria como cómico en A Cabeza Non Para, da Televisión de Galicia, teatro, monólogos e como presentador en Os Aspirantes, Entre Familias ando ao xogo, tamén da Televisión de Galicia, e convirte nun rostro indispensable na grella da Televisión de Galicia. O seu recoñecemento como presentador alcanza o ámbito nacional cos programas Salta a la Vista en 4 e La Noche de Robert en Antena 3. Actualmente produce, dirixe e presenta Land Rover Tunnel Show. Dirixe e presenta. Dirixe. Eu admito colaboracións nos programas, non sei se iso. Cando queiras, podes me levar tamén. Programa de canle autonómica, co que conseguiu os máis prestixiosos premios televisivos, e tamén presenta o Magazín de Tarde, Quen anda aí, ambos da Televisión de Galicia. Dito isto, que xa conocía o seu currículum, pero, bueno, xa coñecidísimo por todas as que estamos aquí presentes hoxe no auditorio, teño gusto o prazer de presentar ao Pregoeiro da San Lucas 2023, don Roberto Vilar. Moitas gracias. Este tío, bueno, un aplauso para él, por favor, sí, señor. Bueno, moi boas noites a todas, moi boas noites a todos. Tiña máis ou menos preparado un pregón, pero vou facer o que poida, vou dicir o que poida, porque estou realmente emocionado. A xente cando di que está emocionada, igual a maioría das veces se equivoca, porque agora estou emocionado de verdad, doime a cabeza e doime o peito, pero de verdad. Entón vou intentar contarvos o que sucede e por que estou aquí. Básicamente estou aquí por unha cousa que vades entender perfectamente, sobre todo os que sodes de Mondoñedo. Estou aquí porque non hai cojones a dicirlle que non a Manolo do Rincón. Non hai maneira. Non hai maneira, é imposible. É o que manda aquí. Xa non sei para que facedes eleccións. Que mande Manolo, listo. Na miña época mandaba Ubaldo, agora manda Manolo. Ubaldo agora diz que fai pan, deixade que faga pan. Aí está ben. Bueno, eu pensaba estes días, non? Nesto, en Mondoñedo, no San Lucas. E cheguei á conclusión de que realmente se eu estou hoxe aquí é pola San Lucas. Por que digo isto? Meus pais, cando eu tiña 14 anos, viron que eu non quería nin estudiar, nin traballar. E no ayuntamiento xa non había plazas. Entón dixeron, que facemos co chaval? Hai que metelo nun internado. Con 14 anos, 1985. Hai que metelo nun internado. E trouxeronme a Mondoñedo, ao seminario. Podían meter levado a Santiago, a Ferrol, a Puente Veume, que había internados, non? Pero por que me trouxeron a Mondoñedo? Eu creo que porque eles, meus pais estaban ofrecidos aos remedios, viñan a San Lucas sempre. Entón meu pai, sobre todo miña nai, de alguma maneira entendeu que se o deixamos en Mondoñedo vai estar mellor cuidado e non vai andar polos bares. Bueno, entón, miña nai no ano 1985, con 14 anos, déixame no seminario. Tírame ali.
Aquí te quedas, espabila. Chorei, choraba. Eu choraba diante de meus pais para que non marcharan, choraba. E miña nai fixo o que se facía naquela época cun neno que choraba. Díxome, vas chorar por algo, pumba! Ali quedei no seminario chorando 15 días. Pero bueno, aproveito para dicir que miña nai era moi clara. Miña nai é a autora da frase Roberto, dúchate, que así xa estás duchado. É dicir, non había nada que dicirle. Se estaba nervioso, dicíalle, mamá, estou nervioso. Ponte tranquilo. Ela solucionaba todo así. Unha vez estábamos comendo a mediodía e salió unha noticia de que lle tocaran 1.000 millóns de pesetas a unha persona. 1.000 millóns de pesetas. E dixolle meu pai, a miña nai, Lola, eu se fora rico tú quereríasme máis? E dixo a miña nai, non tiña por que quererte menos. Que tía, Ahora que penso, miña nai era bastante cabrona, Chegou un día unha veciña, Carmen, e dixolle Carmen, Lola, outro día cruceime co teu home, Xuxo, xame. Outro día cruzoume co teu home, non me veu. E dixo miña mãe, si, xa mo dixo el. Vaya fenómeno. Bueno, deixoume no seminario. No seminario todo ben, máis ou menos ben. A comida, bueno, chegaba moi delgado a casa, miña nai, non comía. Acordo unha vez cheguei botei un mes seguido no seminario sin ir a casa, cheguei a casa moi delgado. E miña nai dixo, este cativo non come, tal, que escolleu o meu abuelo, que era moi envenenado, Jesús. E dixo, que algún día tens que comer, E digo eu, abuelo, pero que non me gusta a comida que dá no seminario. Non me gustaba daquela. É que non me gusta, que non che gusta, non ten ni idea de nada. Cando estuve eu na guerra, me cago na mar. Aí na guerra, tiñamos que comer de todo. Había que comer calquera cousa o que fora. E tiñamos que comer, listo, calquera cousa. E dicelle a miña mãe naquele momento, a cenar hai coliflor. E dixe, meu abuelo, mete no cu. Comían calquera cousa, pero... Vale, deixárame no seminario. Aí estuve 2 anos, primeiro de BU e segundo de BU no seminario, con Don Darío, era rector do seminario daquela, a Monseñor G. Ascolano, de obispo. Eu creo que era obispo e sargento da Guardia Civil ao mesmo tempo. Pero bueno, aí estaba eu, pero, ao segundo ano, despois do segundo de BU, para pasar para terceiro de BU, chamou o rector Don Darío ao despacho. Eu xa sabía que non era para felicitar. Chamou ao despacho e díxome, Roberto, tú tienes vocación sacerdotal? E digo eu, prefiero unha costilleta. Que non soupe que dicirlle. Non me botou do seminario, pero díxome que po ano non me quería ver ali. E bueno, daí arranquei para o seguinte ano, estuve aquí no Padronero, que por certo acabo de poder velos ahora e saludalos. Do seminario, fun ao instituto a estudiar. No instituto dime cuenta que o meu non era estudiar. De feito, acabei non indo ás clases, porque digo, dime cuenta que suspendía igual, indo que non indo. Que, por certo, vin agora a libreira, como se chama a libreira que acabo de ver agora? Amparo, vin agora. A que vendía os libros, dixo, non ganei un peso contigo. Pero bueno, no instituto, bueno, intentei estudiar. A min ao final o que me gustaban eran as rapazas, eso estaba un pouco en contradición co do seminario. Pero bueno, fun dando pa diante, vivín cousas magníficas no instituto e, sobre todo, aprendín moito. Sobre todo, aprendín como había que dirigirse a meu pai. Por que? Porque había un chaval no instituto que era de Lorenzana que se chamaba Evaristo, que era fillo de Teodoro, que era fillo de qué? Fillo do practicante, o fillo do dentista, o fillo do oculista. Pero era moderno, Evaristo, iba comigo na clase. Entón chegou un día a clase cun pendiente na orella.
Eu estudiar non, pero esas cousas eu fijaba mucho. Chegou a ver isto con pendiente na hora e dixo, isto é o meu, isto é o meu. Cheguei á casa, ese fin de semana, estaba meu pai ali, e dixo meu pai, papá, eu que suspendía todo, dixo, papá, quero poñer un pendiente na orella. E dice meu pai, e digo unha cousa, por que non nos levamos todos ben e evitamos andar a hostias uns con outros? Marchei e dixo miña mãe, que che dixo? Creo que non, creo que non toca ben. Meu pai tamén é un fenómeno, en Cou, polas malas compañías, suspendí todo, non? Eu era estudioso, pero tuve mala suerte que as compañías, algunhas delas están por aquí, e suspendí todo. E meu pai, que andaba ao Gran Sol, chegou do Gran Sol, eu con casi todo suspenso, eu estaba na miña habitación, ali xove na casa, e chegou meu pai, subeu á habitación, e todo serio díxome túa mãe que subira aquí e que te matara. Como a que, non é cousa miña, isto ven de baixo. Meu pai, eu debolle, vou non dicir agora, debolle moito a Mondoñedo, de toda a miña carreira, do que me pasou ca comedia, debolle moito a Mondoñedo, pero tamén a meu pai. Meu pai é o ser humano máis gracioso que vi nunca, porque é capaz de facer humor en calquera circunstancia. Un día levaron a miña abuela Remedios, ao Hospital da Costa, caera, bueno, estaba ben, pero bueno. Fomos con miña nai e chegou meu pai tarde a urgencias. Meu pai tiña moito sentido de humor con miña abuela. Entón chegou a urgencias meu pai, estaba miña mãe xa ali tal, e preguntou meu pai por Remedios, por súa sogra, dice, miña sogra que tal está? E dice, claro, non estaba ben, daquela non estaba ben, despois puxose ben, pero aquel día estaba mal. E dixo unha rapaza, unha enfermera, dixo, póñase no peor. E dixo meu pai e miña nai, vou polo coche que a mandan para casa. No seminario, no instituto, máis que no seminario, coñecín a un dos homes máis extraordinarios que coñecín nunca, que é Don Pepe, o cura da parroquia, non? Don Pepe. Un ser humano extraordinario e o único ser humano que coñecín, según contaba él, que matou un burro dun puñetazo. Sabedro, non? Eso sempre o conta él, que iba nun 600, puxose un burro diante, el baixouse dos 600, bomba! E oi un puñetazo ao burro e matou. Non sei se é verdade ou non. A mellor cando chega ali arriba, igual dice, vamos, do burro hai que quitarlle un pouco. Pero é verdade, un dos seres humanos máis extraordinarios que coñecín. A min, de feito, ese o gran aprendizaxe que tive eu de Mondoñedo era conocer xente como a esa, xente de un valor humano tan grande que eu non tiña conocido daquela, e creo que pouca xente volvín a conocer igual. E despois, falo do seminario, do instituto, e para min, o que era o máis importante de Mondoñedo, nin instituto, nin seminario, nin catedral, nin nada. Os bares. Daquela había máis bares que xente. A Paula, o Tropicana, o do Músico, o de Donal, que facían os riños ali, o Lorito Gris, o Fugitivo, que non sei o que era exactamente, pero era un sitio que en principio daba de beber. E aí conocín a seres extraordinarios, como Fariñas, que eu vin agora en Xixón hai pouco, como Lolo da Sala, como músico, como Donal, como moitísima xente que me axudou moitísimo, como Manolo do Rincón, que me axudou moitísimo tamén. E, sobre todo, me enseñastes aquí en Mondoñedo algo que eu non sabía con 14 anos, que era aprender a divertirse. E isto non é ninguna tontería. Hai xente que non sabe divertirse ese. E a mí aquí enseñástesme a divertirme. E outro, enseñástesme a ser eu mismo. Eu viña do colexio
E, bueno, eu no colexio xove, bueno, non estaba cómodo, non que sei, non era popular, non era medio parado, moi tímido, medio tonto, digamos, eu que sei. Sí. E cheguei con esa tara aquí a Mondoñedo, e aquí en Mondoñedo a xente daqui e do arredor, de Río Torto, de Pontenova, de Lourenzana, da Seara, da Alfoz, da Ferreira, me enseñaron que para que te queramos tens que ser ti. Tremendo, Isto non me daba cuenta naquele momento, pero doume cuenta despois, con paso dos anos. E sendo eu, me quixeron moitísima xente. Parte dela está aquí hoxe, como Manolo, do Rincón, meu amigo Teodoro da funeraria de Río Torto. É un caso moi curioso tamén, porque Teodoro tiña unha funeraria e unha ambulancia. Pero espera, quitaron a ambulancia porque le iba a modiño que a ambulancia, porque total, xo recollía despois. Entón, quitaron a ambulancia. E, bueno, quero acordarme tamén da esencia desta festa, dos cabalos, da feira. E sei que a xente dos cabalos que está pasando mal co tema do lobo, que está sufrindo tamén, e aínda así consiguen facer unha feira espectacular, E estando aquí enténdese mellor porque esta festa que ten 867 anos, non? Cheira a modernidade, cheira a verdade, e cheira, o sea, notase que está viva, porque a chavalada está involucrada na propia festa, non? O sea que, enhorabuena, parabéns tanto ao Concello como á Comisión de Festas por saberlo facer desa maneira, non? De que é unha cousa ancestral que leva tantos anos, a máis antigua de Galicia, pero que se respira modernidade, que se respira, e iso seguramente por as cousas que vades facendo, a nivel de actividades, de concertos e de retomar o tema dos cabalos na catedral, que me parece algo fantástico, único, non? E que máis? Eu realmente vim hoxe aquí para darvos as gracias, porque eu síntome moi querido, non sei se é verdade todo o que sinto, pero síntome profundamente querido por vós, por a xente que me conoceu cando estuve aquí, e curiosamente por xente que non me conoceu cando estuve aquí, pero que sabe o meu cariño con esta vila e o aprecia así. Entón, queríamos por unha parte dar as gracias e por outra felicitarvos, porque isto a veces non sucede. Tú a veces pensas algo nunha persona e non lle dis, e iso non está ben, hai que sumar. Xa me comentou antes da comisión que estaba enganchando de calquera maneira fora a luz. Pero eso, queríamos felicitarvos, de verdade. Quero que, ao mellor o sabedes, pero quero que os... A ver se vai entrar a panorama. Igual o sabedes, pero quero que os coitedes. Tedes unha vila maravillosa. Mondoñedo é unha cidade magnífica, sigue o sendo. Eu cheguei no 85, era maravilloso, sigue sendo maravilloso. A xente que está aquí vive todo ao redor é xente magnífica. E vos tedes unha maneira de ser, ou eu, cando menos, vino así. Eu non volvín a ver xente como aquí. E cando digo aquí, digo Mondoñedo, Río Torto, Lourenzana, todo o que dixen antes. Pastoriza, todo. Tabadín, todo. Vitriz. Hai algo especial en vos, na maneira que tedes de tratar a xente que ven de fora. E eso foi o que vivín eu. Vivín cariño, moito cariño, ca xente que viñamos de fora. Seguramente xa souperades, pero tiña ganas de decírvolo. Felicidades. Pertenecedes a algo que é moi chulo, moi bonito. E aunque eu non seña merecedor de tanto cariño, pois eso, quero vos moito de verdade. E quero acabar, non sabía se comentar ou non, pero é que teño que... Cando foi da COVID, da pandemia, que tivemos que estar pechados e tal, non sei se vos pasou a vos, pero a mí de alguma maneira eu conecteime moito máis co meu neno, co Roberto de 14, 15 anos ou tal. Ahora teño máis conexión con ese neno, e me dá a sensación de que canto máis maior me vou facendo, teño 52 anos,
que sigo sendo de 14, 15 anos, máis cerca estou de aí, teño esa sensación. E eso explicaría, porque cada ano que pasa, cada ano, estou máis profundamente enamorado de meu irmán Humberto Castro. Sabe? Quero lle dar daqui tamén todo o meu cariño a moita xente que sei que falta daquela época, moita xente, non só Humberto, moita xente, por desgracia xa non está con nós. Moito cariño a todos, de verdade, moito cariño a todos. Pero eu son a que son, gracias a Mondoñedo, gracias a Humberto, e en moita medida gracias ao vosso cariño. Levarei toda a miña vida estes momentos que estamos vivindo aquí agora. Gracias por facer o esforzo de estar aquí. Quero vos moito.